sinxelo, porque o que fomos facendo, Copolo foi botando verduras, botando cousas. Pero queremos enseñar unha cousinha que a ver se si vos gusta. Neste caso, Mariña, vas a coller aí, vas a poñer aí 200 gramos de arroz. Ves que hai arroz? Ves que teño aí unha medida? A cociña como un laboratorio, ves? Mentre eu...